Con Pato Man, que encantoume isto. Que tal, Xiana Albor, como estás? Moi boas, moi ben. Bueno, pois, Pato Man. Que maravilloso. Bueno, co tempo solleiro, temos os patos aí disfrutando do río Sil, e comezamos a ver os lagartos, non? Que lles gusta o sol. Efectivamente, son animais termófilos, heliófilos, de feito. Collen a enerxía que necesita o seu corpo do sol. Como algunhas persoas que tamén coñecemos. Efectivamente. Xiana, temos, digamos, lagarto galego, dicir, algunha especie oriunda daqui? Efectivamente, en Galicia temos 10 especies de réptiles lacértidos, de lagartos. Temos mesmo unha especie de lagarto rocío que non ten patas, que lle chaman o escáncer, moi amigo dos agricultores, por certo, que lles comen moito as pragas. Pois dentro desas 10 especies de lacértidos temos unha que lle chaman lagarta galega, non podía ser de outro xeito, que non é unha muller lagarta, que tamén as hai en Galicia. Pero que falamos de reptil. Unha cousiña, Xiana, e podemos distinguilos, digo porque agora que xa que sabemos que temos aquí a nosa propia especie, porque ademais creo que hai diferenza entre o macho e a femia, non? Aí estamos vendo. Efectivamente, esta é a lagarta galega, chamada. Tamén a temos en Zamora, León, Asturias, pero sí que é endémica do noroeste peninsular. De feito, ao contrario que outros moitos lacértidos, sí que se atopa ben en ambientes húmedos, igualciño que nós, os galegos. Os machos son máis verdeciños e as femias máis pardas. É medianiña tirando a pequena. A cabeza destas lagartas non chega aos 5 centímetros. Pódese confundir co outras das lagartas que temos e tamén coas crías dos lagartos máis grandes. Non come nada que voe, é unha lagarta que se queda quietiña e o que pasa vai no comendo de arácnidos a escarabellos. E Xiana, que é o lagarto arnal? Encántame ese lagarto. É que é moi bonito, mira. Bueno, é que se veía unha iguana, non? Ata Un pouco... Que bonito, É o lagarto máis grande de Europa, é o lagarto, por suposto, máis grande de Galicia. É unha especie increíblemente fermosa, ata que Shakespeare escribiulle prosa, incluso. Agora é unha época preciosa para velo, porque este lagarto, cando está tourento, ou sexa, cando está en celo, cando quere lagarto femia, está especialmente agresivo e podes velo mesmo, ou seja, calquera persoa pode velo mesmo pelexando con outros machos e despois pode velo facendo cortexo coas femias. O que xa non podemos ver é cando introduce o hemipene na femia, porque é moi difícil de ver e ademais non hai que ver tampouco todas as cousas do mundo natural. Hai que deixarlles intimidade. Exacto. E unha cousa, Xiana, imos a repasar algunhas características, non? Porque dá a sensación de que teñen ás veces como moi mala fama, non? Que se lles atribúen lendas negras e cousas así que non teñen moito sentido, Desde logo, e hai que loitar por respeitalos, porque ademais son básicos no sistema trófico non só da agricultura, senón tamén dos nosos ecosistemas. Por que? Vexo aquí que comen insectos, de todo, non? Exacto, o lagarto arnau pode chegar mesmo a comer pequenas aves como eses patiños de Pato Man, pero non vos preocupedes, que normalmente come maiormente insectos e todo tipo de artrópodos. O lagarto arnau, ademais, é moi bo depredador, moi bo cazador, un cazador activo. Tamén hai o sustento, os lagartos en xeral son sustento de moitos outros animais. Hai que aclarar que non son velenosos, non son velenosos. Xiana? Das 3000 especies de lagartos que hai no mundo, só 2 son velenosas e para variar aquí non as temos. Pero sí que pode chegar a morder o lagarto arnau. De feito, hai un montón de lendas culturais sobre isto, pero non é o habitual porque se non te achegas non te vai morder. E finalmente o que comentamos, gústalles, precisan para regular a temperatura do seu corpo, sol igual que algúns precisamos amor. E logo, creo que vexamos tamén que, como ti ben dicías antes, Xiana, teñen tamén moito arraigo, non, os lagartos na nosa cultura popular, non? Empezando por esa famosa canción, non? A saia da Carolina, ten un lagarto pitado cando a Carolina baila, o lagarto dallo rabo, que non sei, porque o lagarto lle dá rabo cando está na saia da Carolina. Logo vemos aquí cantos rapaces pois tiñan ese show un poquinho perverso de pequenos, de haberse collían un lagarto, incluso de cortarlle a cola. Exacto, pero que iso vendo que se chama autotomía caudal, e os lagartos son quen de soltar a cola automáticamente, se autocercenan e regenerala para escapar, pero é mellor non facerlo a propósito, porque nesa cola teñen reservas de graxa e alimento e o precisan. E unha cousa moi bonita, en Melide din unha cousa, porque din que os lagartos son bons para os homes e malos para as mulleres. Hai como en Galicia temos moita cultura popular cos lagartos. De feito, hai mulleres que pensan aínda que si teñen a menstruación os lagartos vanlle subir por riba e se lle van meter dentro. Non. Eso hai que descartalo. De entrar en ningunha muller. En Melide hai unha cousa que din que se un lagarto te morde, ata que toquen 7 campás ao
tempo non te vai soltar, pero hai unha cousa que podes dicir, que é lagarto hornao, comiche ya papas ao teu irmán, e aí xa non te morde. E por último, Xasiana, que isto de que pode ser hasta medicinais? Bueno, pois na cultura popular se dicía que os podías machacar para tratar o reuma, que tamén te podían servir para traer o amor, pero non, para tratar a reuma hai que falar con Héctor, e para o amor hai que falar, hoxe en día xa non sei, Hai que porque é moi invocar a difícil vida en xeral, non? meterse no Tinder, en todo o que podes. Efectivamente, querida Xiana, moitas grazas como A vos. sempre pola túa visita aquí ao termómetro. 1:38 do mediodía, temos que irnos a publicitar un anaquiño, que os hai cesta. Espero que estiveran moi atentos a todos os contidos do termómetro, porque a volta da publicidade, ademais de pasarnos